Bueno, hoxe acerqueime aquí ao Grove. Empezamos a semana pasada facendo os mostraxes do plan de actuación ante eventos de baixa salinidade que actualizamos neste ano 2026 despois das intensas choivas que padecemos en xaneiro e en febreiro. E esta semana, gracias ás características das mareas, podemos intensificar eses mostraxes. Son as mostraxes que facemos ao marxe dos mostreos de primavera e de outono. Son as mostraxes específicas precisamente por este tren de borrascas que sofrimos, e donde os técnicos da administración, os nosos biólogos de zona, en coordinación coas asistencias técnicas das cofradías, van a valorar en función do estado dos recursos a mortalidade dos bancos marisqueiros, e van a intentar identificar aqueles onde a mortalidade sexa moderada ou severa para poder tomar medidas. Consideramos desde a Consellería, desde a Xunta de Galicia, que sen facer este traballo, sen ter esa información científica, sen ter eses datos sobre a mortalidade dos bancos, non se pode tomar unhas decisións que sexan adecuadas ao que necesita tanto o marisqueo, o recurso, a que necesita o sector, as persoas mariscadoras, e a única forma de velar pola sostibilidade do sector a medio e a longo plazo.